Todos aqueles que están pensando en retomar ou comezar os seus estudos universitarios xa non terán que desprazarse ao edificio da UNED na Tola de Castela para solicitar información ou realizar xestións. Desde hoxe ata o vindeiro de outubro, o edificio de novas tecnologías do Concello habilitará na súa primeira planta un punto de información onde poder recibir información sobre algún dos 28 graos, cursos ou actividades que se poden realizar na UNED. Tamén poderase recibir axuda e asesoramento para formalizar os trámites da matrícula. Mil persoas que están cursando estudios de formación universitaria na UNED e, polo tanto, que queremos seguir facilitando que se xa en pues, vosso maior o número que a xente poida seguir formándose, seguir aprendendo. O punto de información estará aberto de 10 a 1 e media e de 5 a 9 de lunes a vendres.